Benvidos e benvidas a un novo webinario da Oficina Económica de Galicia, no que hoxe falaremos sobre a nova convocatoria do programa Reacciona. Antes de comenzar, coméntovos que se tedes algunha dúbida ou pregunta durante o webinario, podedes escribila a través do chat e ao final deixaremos uns minutos para dar resposta ás dúbidas que teñades. Se vemos que hai moitas preguntas e non nos dá tempo a respondelas todas agora en directo, non vos preocupedes que recopilamos e enviámoslas coa súa resposta a través do correo, xunto coa grabación deste webinario, por se o queredes volver a ver. Entón, damos comenzo xa á sesión e para iso doulle paso a Eladio Otero, que é o subdirector de Competitividade Empresarial do IGAPE. Hola, Eladio. Hola, bo día. Bueno, en primeiro lugar, bo día a todos. Nesta sesión de presentación das axudas de Reacciona que abriron o pasado luns, vou usar unha presentación para poder comentarlo dunha maneira un pouquiño máis visual. Vale. Ok. Vale, eu creo que agora se está vendo a presentación, verdade? Sí, estamos la vendo. Vale, perfecto. Eh, bueno, este programa Reacciona nesta convocatoria de 2026 é unha continuidade das convocatorias de anualidades anteriores de 2025 e 2024. Como vos dicía, o prazo de presentación abriuse o pasado luns 26 de xaneiro. Continuará aberto ata o 30 de setembro agás que se esgoten os distintos servizos que compoñen o programa, que pasarei a debullar un poquinho máis adiante. O orzamento é duns 2 millóns de euros e a mecánica da axuda é concorrencia non competitiva. Vale. Bueno, Reacciona é un programa deseñado para apoiar a empresas galegas a través de servizos profesionais especializados. É un programa que xa leva unha trayectoria moi ampla no ámbito de IGAPE, naceu no ano 2012 nun contexto moi concreto, coa idea de apoiar as empresas nunha contorna de crise. Ao longo de todos estes anos foi evoluindo. En 2016 incorporáronse os servizos de digitalización en colaboración coa Antega e a partir de 2020 tamén se incorporaron uns novos servizos de innovación. Ao longo de toda esta trayectoria o foco sempre foi o mesmo: modernizar e mellorar a competitividade das PEMEs, abrir unha porta ás PEMEs, un primeiro acceso a todos estes servizos profesionales especializados, para amosar un camiño a seguir e que as empresas pudesen continuar pola súa banda. De feito, como veremos un pouco máis adiante, case vou pasar a diapositiva. Vale. Un dos lemas ou das ideas que manexamos no seu día na concepción da filosofía de Reacciona é a aprendizaxe. Aprendizaxe, resultados, autonomía. A idea é que coa prestación do servizo a empresa obteña uns resultados e ao mesmo tempo aprenda e sexa autónoma para continuar o camiño que se trazou por si mesma unha vez finalizada a prestación do servizo. Entre outros aspectos que podedes ver nesta diapo, pois está a practicidade sen complicacións, é dicir, obter resultados prácticos, concretos, medibles, e tentar eliminar as complicacións e as barreiras á PEME. Para iso articulamos esta convocatoria a través de entidades colaboradoras que son as que asumen toda a carga administrativa e a quen se lles realiza o pagamento da axuda. Esta axuda articúlase como unha axuda en especie, de xeito que as PEMEs non teñen que adiantar o importe da subvención,
únicamente pagan a parte que cofinancian e despois, posteriormente, unha vez prestado o servizo, o IGAPE reembolsa a subvención á entidade colaboradora. Todo isto coa idea de que sexa algo simple e eliminar as friccións que pode ter para unha PME galega pequena todo o que supón solicitar unha axuda. Moi ben. Bueno, como vos dicía, naceu no ano 2012 nun contexto moi concreto. Agora, no ano 2025, estamos nun contexto distinto, pero non por iso menos complexo, nin menos complicado. Os resultados globais do programa, témolo aquí nesta diapo, medidos dende 2012 ata 2022, non están aínda incorporados os desta última etapa, estas convocatorias de 2024-25, esta nova de 2026. Estes resultados pois amósannos un orzamento executado de perto de 14 millóns de euros, dos cales as empresas viñeron cofinanciando no entorno de 2 millóns de euros, cun financiamento europeo do 80%, máis de 2.700 servizos, incorporando nas últimas dúas convocatorias entraron no entorno de 1.000 servizos máis, estaríamos falando en todos estes anos pois, no entorno de 3.700, máis de 2.000 empresas beneficiarias do 12 ao 22 e un tercio das empresas solicitan máis dun servizo ao longo de todos estes anos. Avanzando un pouco máis, estes servizos son servizos moi concretos de consultoría cun alcance bastante acotado, non por iso son menos flexibles o que se lle pide ás entidades colaboradoras que dentro dese alcance acotado que se definiu no seu día que tenten adaptarse o máis posible ás PEMEs galegas, que algunhas teñen unha casuística, poden ser PEMEs ou persoas autónomas cun único traballador, PEMEs de 3, PEMEs de 10, PEMEs de 25, bueno, cada empresa vai ter unha casuística distinta e non vai ser o mesmo prestarlle un servizo a unha que a outra. O que solicitamos para que as empresas poidan ser beneficiarias deste servizo, como vos dicía, que sexan pequenas, medianas empresas ou persoas autónomas, e si pedimos que teñan un mínimo de 3 persoas traballadoras no peche do último exercicio, a decembro do 25, xa que, como vos indicaba antes, nestes servizos o que fomentamos tamén é a aprendizaxe e a futura autonomía das empresas e para iso necesítase unha implicación importante do persoal da empresa, polo menos dos directivos. Entón pedimos unha estrutura mínima de 3 traballadores, senón, tendo en conta a carga de traballo das PEMEs galegas, con unha estrutura máis pequena que esa, pensamos que non podería ser viable a execución do servizo, polo menos que non tería o impacto que pretendemos que teña. Como excepción a isto, nesta última convocatoria permitíronnos eliminar esta exixencia nos servizos de apoio a empresas emerxentes innovadoras. Este tipo de empresas, pois, pola súa estrutura, pola súa casuística especial, quizás non teñan a estrutura suficiente para contar con 3 traballadores fixos, pero o apoio que se lles presta, digamos, ven suplir esta falta de estrutura. Aquí estaríamos falando dun contacto directo co fundador ou cos fundadores da empresa, un traballo un pouco máis, se queremos chamalo así, case de coaching. Entón, que tipo de servizos ofrecemos? Bueno, dividimos os servizos nestes dous grandes apartados que ves aquí, servizos de profesionalización e desenvolvemento estratégico e de innovación. Un pouco como está configurado o roadmap, un
un servizo de entrada de análise de potencial competitivo, ver en que punto está a empresa, facer un diagnóstico. E de maneira natural, os seguintes servizos sería o desenvolvemento estratégico integral, é dicir, unha vez que sabemos onde estamos, cara a onde queremos ir, e despois xa se desenvolven unha serie de servizos máis verticais enfocados en aspectos máis concretos da empresa. Como vedes aquí, pois hai dende cumprimento normativo e riscos legais, captación de talento, estrategia ambiental, social e de gobernanza, mellora de financiamento, cadea logística e procesos, relanzamento comercial, preparación para procesos certificables e o que vos comentaba antes de empresas emerxentes e innovadoras, que viría a ser unha especie de englobar todos os anteriores para aquelas cuestións que necesita a empresa emerxente innovadora. Evidentemente non vai ser tan específico, pero bueno, unha empresa que empeza, unha startup, pues, vai ter distintos frentes que atacar. Queríamos resolver iso a través dun único servizo que non vai ser tan específico, pero que lle permite barrer toda esa panorámica de frentes o que encara unha empresa, unha startup. E despois, unha vez comentados moi brevemente estes servizos, están os servizos de innovación, que xa teñen ese foco específico da innovación, son deseño e lanzamento de produtos innovadores, protección da innovación e asesoramento pro financiamento específico da innovación, distinto do de xestión financeira. Como vos dicía, o modelo de axuda é axuda en especie. As empresas, unha vez que se lles conceda a axuda, teñen que confirmar a aceptación, facer o pagamento do cofinanciamento, a partir de aí o servizo empeza a despregarse, execútase e a empresa, o beneficiario, non se ocupa de nada máis que de atender o servizo, aprender, conseguir os resultados desexados e enfocarse niso. Toda a parte administrativa asume a entidade colaboradora. Tamén, como vos dicía antes, isto configúrase como unha concorrencia non competitiva, xa que os servizos están moi taxados, son servizos específicos, non ten sentido unha concorrencia, xa que non hai a grandes rasgos proxectos mellores que outros. Todos os proxectos consisten no despregamento dos servizos nas distintas empresas. Vale. Estes servizos, todos os que vos ia comentando antes e que entraremos a comentar moi por riba un pouco máis adiante, encadrámolos en 3 categorías principais. Cada categoría implica un importe distinto de servizo e un número de horas estimado do servizo. Entón, temos os servizos de categoría 1, que son servizos dun valor de 3.780, dos cales a empresa únicamente ten que desembolsar 756 e constan aproximadamente dunhas 60 horas. Despois temos unha segunda categoría que denominamos optimización e mellora competitiva, que veñen sendo no entorno dunhas 80 horas, pero os cales a PEME ten que desembolsar 1.071 euros. 1.071 euros máis o IBE correspondente ao importe total do servizo. E, por último, a categoría 3, que a empresa lle custa 1.260 euros e ten un valor de 6.300. Vale. Entón, bueno, como vos dicía, son servizos que están prestados pola entidade colaboradora que se ocupa de toda a xestión administrativa da prestación do servizo para que a empresa se enfoque
no importante, no fundamental, e constan basicamente de 3 fases. Unha primeira de formación e sensibilización. A idea é que antes de iniciar o servizo a PEME beneficiaria que solicitou teña ben claras as expectativas, ata onde pode chegar o servizo e ata onde non, tendo en conta que son servizos dun máximo de 6.300 euros no entorno das 100 horas, bueno, pois ten o alcance que ten. Non queremos que se creen falsas expectativas, por iso esta primeira fase de sensibilización e de acotación do alcance do servizo queremos que teña lugar antes do inicio do mesmo, para que a empresa, unha vez pagado o cofinanciamento, non se le ven ganos e non se frustre con que os obxectivos que se van a acadar non son os que tiña en mente no momento que se realizou a solicitude. Despois, bueno, ten unha segunda fase de análise, informe de situación e plan de traballo, e a terceira xa é a execución do plan. Bueno, como vos dicía, as entidades colaboradoras son as encargadas de tramitar o procedemento e a acompañar e axudar a entidade solicitante en todo o camiño administrativo. E podense solicitar axudas para a prestación de ata 2 servizos distintos por PEME beneficiario. Tendo en conta que esta convocatoria pois xa ten tamén como vos dicía, edicións en 2025 e 2026, coa idea de ensanchar a base de empresas beneficiarias do IGAPE de servizos aos que poden ter acceso a coñecer as PEMEs. Outra cuestión que incluímos este ano é que se unha empresa recibiu un servizo concreto en algunha das dúas convocatorias anteriores, pois este ano pode pedir calquera dos outros servizos, pero non repetir o servizo da convocatoria anterior. Como se solicitan estas axudas? Bueno, estas axudas poden solicitarse entrando na sede do IGAPE a través de espiga-mediosede.igape.es. E no caso específico de Reacciona, ademais tedes información, todo isto que vos estou contando, máis a listaxe de entidades colaboradoras, máis os importes, máis os contactos das entidades colaboradoras na página web de reacciona.igape.es. E pasando xa un pouco a desglosar as entidades colaboradoras que nos apoian neste proxecto e como se encadran os distintos servizos. Bueno, pois tedes aquí análise de potencial competitivo na que colaboran connosco o BZ e Valora, con este importe que tedes aquí. Vou ir un pouco rápido porque, bueno, como vos dicía, todo isto tedes na página reacciona.igape.es, é un pouco o que veño comentando para dar un pouco máis de espazo despois ás preguntas. Vale, avanzamos. Paseime aquí, vale. Desenvolvemento estratégico integral de EPI e LIGE Plus. Cumprimento normativo e riscos legais alén asesores e Nord Quality. Captación, fidelización e xestión de talento PFS Grupo. Desenvolvemento dunha estrategia de integración ESG Valora. Mellora financeira e procura de financiamento alén Arxón Estrategia. Circularización e optimización de procesos de produción e cadea logística Innovating on Time. Relanzamento comercial de EPI e OSA. Procesos certificables Nord Quality e PFS Grupo. Empresas emerxentes EOSA e Innova. Financiamento de innovación implica Eurofunding. Deseño e lanzamento de produtos innovadores implica e protección da innovación Álvarez Real. Nesta convocatoria distribuímos os servizos de maneira proporcional máis ou menos ao consumo de servizos que houve en convocatorias anteriores, con esta distribución que vedes aquí. Bueno,
os servizos máis numerosos son o de financiamento e procesos certificables e tamén compliance. E, bueno, hai servizos que teñen un pouco menos de demanda, como empresas emerxentes e innovadoras, deseño e lanzamento de servizos innovadores, xestión de talento. Non obstante, xa vos digo que coa experiencia dos últimos anos, bueno, podemos dar resposta a maioría das demandas das solicitantes de axuda. Vale. Calquera caso, para información xeral, tanto destas axudas concretas de Reacciona como doutras axudas do IGAPE, podedes contactar por correo electrónico con informa@igape.es ou a través deste teléfono que vedes na presentación. Solicitudes, como vos dicía, a través de espiga-sede.igape.es. Non obstante, nesta convocatoria concreta, podedes contactar coas entidades colaboradoras directamente, xa vos guían eles no proceso de solicitude da axuda. E, bueno, xa para pechar, como vos dicía, calquera cuestión ou detalles ou pequenas presentacións de en que consiste cada servizo prestado por cada unha das distintas entidades colaboradoras, así como os seus datos de contacto, podedes atopalo en reacciona.igape.es. Vale, perfecto. Antes de pasar ao turno de preguntas, preparei aquí unhas pequenas preguntas frecuentes que chegan moitas veces para tentar adiantarme un pouco ás posibles dúbidas que poida haber e despois poder responder a preguntas que poidan ser un pouco máis distintas. Bueno, quen pode solicitar Reacciona? Bueno, como vos comentaba, tanto persoas autónomas como pequenas e medianas empresas que teñan un centro de traballo en Galicia que cumplan a definición de PEME excepto no caso particular de empresas emerxentes que teñan un mínimo de 3 traballadores en 2025. Vale, para iso podedes ver nas bases reguladoras, pedimos un documento que é un informe anual de traballadores da Seguridade Social. Un informe que se emite, ese informe ten que indicar que ten polo menos 3 traballadores. Contamos entre o número de traballadores tamén o xerente ou o administrador único. Se a empresa ten un administrador que se ocupa, bueno, típicamente en labores comerciais, de representación, administrativos, bueno, todo iso que fai un administrador, tamén o consideramos como traballador, inda que non estea recollido nese informe da Seguridade Social. Vale. Cantas veces se pode participar no programa? Bueno, cada empresa pode solicitar ata 2 servizos distintos nesta convocatoria, sempre que non sexan do mesmo tipo que outros concedidos nas 2 convocatorias anteriores. A empresa recibe o diñeiro da axuda? Bueno, como comentei antes, trátase dunha axuda en especie. A empresa non recibe a axuda nin ten que adiantar ese diñeiro. O que ten que adiantar é a parte que cofinancia. Estes servizos están financiados o 80%, a empresa ten que achegar o seu 20% e a parte do IBE que típicamente vai poder repercutir. Vale. É compatible con outras axudas? Non, neste caso son servizos moi específicos e non son compatibles con outras axudas. E un tema que non comentei antes, estas axudas están sometidas ao réxime de minimis. Réxime xeral para as empresas acollidas a o réxime particular de pesca e de agricultura nos casos que corresponda. Entón, nese caso, temos temos que atender o límite de acumulación de axudas. No réxime xeral, pois nos últimos
3 anos non poderá ser superior a 300.000 euros, e no caso concreto de pesca e de agricultura, pois os límites que corresponden. Vale. Como se presenta a solicitude? Bueno, típicamente, como vos dicía, a través da entidade colaboradora. Vos podedes contactar coa entidade colaboradora a través dos datos que aparecen na página web reacciona.igape.es, e a entidade colaboradora xa se ocupa de guiarvos no camiño para a presentación da solicitude. Cando se pode comezar o servizo? Bueno, típicamente unha vez emitida a resolución de concesión e realizada esta formación inicial onde ides ter claro o alcance ata onde se pode chegar co servizo, e se estades de acordo con que se alcance o que necesitades, a partir dese momento pagades a parte do cofinanciamento á empresa colaboradora e podedes iniciar a execución do servizo. Bueno, vantaxes desta tipoloxía de axuda respecto á tradicional, pois sobre todo é a carga, que se reduce a carga administrativa, e que de alguna maneira se garante a calidade dos servizos, xa que responden, bueno, a unhas entidades homologadas e que superaron un proceso de homologación por parte do IGAPE. E, bueno, para obter máis información, como vos dicía, tanto a través dos compañeros de información en informa@igape.es, como a través da página web reacciona.igape.es. E, bueno, máis ou menos as cousas que eu quería dicir están ditas. Se vos parece, podemos pasar o turno de preguntas e respostas. Perfecto, moitas grazas, Eladio. Deixeivos no chat pegado o enlace á páxina que comenta Eladio con toda a información sobre o programa, por se o queredes bueno, por se queredes acceder a él, non? De momento hai unha pregunta sobre os traballadores. Pregunta Víctor sobre el mínimo de trabajadores tiene que tener un contrato específico en la seguridad social. Sí, segundo comentábamos, o que estamos admitindo para contabilizar os tres traballadores son traballadores con contrato específico na Seguridade Social, que van a aparecer neste informe de traballadores da Seguridade Social, máis o xerente, máis socios traballadores, se é o caso. Se unha empresa que ten un xerente máis un socio traballador máis un empregado, xa sumarían os tres traballadores. O empregado entendemos o 100% do tempo durante o ano 25, de maneira que neste informe da Seguridade Social pois apareza un traballador. Se aparece 0,93, non redondeamos, vale? Necesitamos que ese número de traballadores que aparece no informe da Seguridade Social sexa sumados o administrador e os socios traballadores do ser o caso, supere os 3, sexa igual ou superior a 3. A pregunta ten outra parte que di si cuentan las gestorías que tienes contratada o, por ejemplo, también un informático que te lleva a la web. No. No, falo de memoria. Tería que revisar as bases. Non lembro agora mesmo se os autónomos dependentes os estábamos considerando. Probablemente sí, pero dende logo se tes contratado unha xestoría ou se tes un informático que che leva a web, non contan nin os traballadores da xestoría nin o informático se un contrato comercial, digamos. Genial. De momento non hai máis dúbidas. Recordo vos que a sesión estáse grabando, que vos la enviaremos a través do correo xunto ca presentación que tiña Eladio para que teñades toda a información. Se agora non se vos ocurre ninguna dúbida, podedes poñervos en contacto cando queirades a través do correo, e senón tamén na páxina web que vos compartía no chat tedes toda a información e tamén o contacto de todas as consultoras que
que entran no programa por se que vos interesa algún servicio que contactedes tamén directamente con elas, que elas tamén vos poden axudar. Entrou agora unha pregunta de Silvia. Sigue siendo obligatorio que el justificante de pago tenga que estar sellado por banco? En xeral non estamos pedindo xa iso, se non me engano, é algo que deixamos de incluir nas bases. Normalmente, nas axudas o que estamos pedindo é que o beneficiario certifique que a información achegada é correcta e que achegue o xustificante escaneado. O que si non estamos aceptando é un pantallazo, vale? Un pantallazo da web do banco non, pero a típica boleta que recibiredes igual que recibo eu, o que antes nos enviaban por correo postal, que agora nos é accesible a través da web do banco, e iso estámolo aceptando. Vale, pois non sei se queres comentar algo máis, Eladio. Se non hai máis dúbidas, ímolo deixar xa por aquí. De todas formas, eso, podedes compartir as vosas, o sea, se tedes algunha dúbida fora do que é este webinario, xa sabedes, tedes o contacto tanto do IGAPE como das entidades colaboradoras. Vale, moi ben, perfecto. Pois, Listo. pois nada, Pois moitas grazas, Eladio, por nada. participar. Simplemente animar aos asistentes, polo menos que lle boten un ollo á páxina web de reacciona.igape.es, se non están seguros, que trasten aí un pouco e teñen as presentacións de cada un dos servizos e os contactos das colaboradoras. Perfecto, pois moitas gracias, Eladio, moitas grazas Moi a ben, todos por veña, asistir e que teñades un bo día. Hasta logo. saúdo, chao. Chao.